Case 200 perrucas compoñen o banco da Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra. Hainas con peiteados longos e curtos, morenas e loiras, con e sen mechas, e todas buscan o mesmo, facer máis levadeiro o proceso oncolóxico das pacientes. Esta enfermedade, o tratamento, o que conleva un impacto físico moi duro, non? A pérdida de pelo, e máis sendo mulleres novas, non? Entón, cando se enteran, non, de que desde a asociación temos este servicio gratuito, porque además as perrucas son un recurso moi caro, non? E que a podemos prestar e axudar ya que o impacto físico non sexa tan duro, pois nos chaman para coñecer o banco. A asociación está a detectar que incrementa a demanda destes recursos, tanto é así que últimamente ampliaron o fondo coa compra de 18 perrucas, tamén para adaptarse ás demandas dunhas usuarias cada vez máis novas. Nos encontramos frente a unha necesidade de novos peinados, porque cada vez hai xente máis xove que ten que acceder a este banco e, polo tanto, acceder a peinados de pelo máis longo ou incluso peinados máis modernos que os que xa tiñamos. Entón, decidimos facer unha adquisición de 18 perrucas novas para este novo perfil de pacientes. É unha pena, non? Que xente de 25 anos pois teña que acceder a este recurso. Con este banco, a Asociación Española contra o Cancro ofrece gratis un recurso que é caro. As perrucas de pelo sintético roldan os 600 euros, unha contía que supera os 1000 se falamos de pelo natural, prezos que non están ao alcance de todos os petos. Contactar con nós a 900 100 036, que é o número gratuito que temos para atención 24 horas do día, os 7 días da semana, 365 días do ano. E nos chaman e temos nas sedes locales, pois nos chaman en calquer momento e xa pois, que vengan a conocerlo cando queiran. No que vai de ano levan prestadas ao redor dun 100 de perrucas. Cando a usuaria non as precisa máis, volven ao banco e se preparan para axudar a unha nova paciente. Moitas son de doazóns de centros de estética, de estética oncolóxica, tamén de persoas que ao mellor a compraron e despois son superviventes e as donan para que outras persoas as podan utilizar. O banco completase ademais coas perrucas que se realizan a partir das doazóns de pelo natural que recibe a asociación. Na súa sede recollen as coletas doadas, que deben medir ao redor dos 35 centímetros e que despois envían a unha empresa especializada que elabora novos postizos. Unha roda que non frea para axudar cada vez a máis pacientes a sobrelevar o duro impacto da enfermidade.